O PP de Ribeira destaca o traballo realizado na anterior legislatura para que agora se impulsen proxectos como a humanización da C305 en Palmeira. Os populares sinalan que o actual goberno estáse a atribuir méritos que non lle corresponden. Onte comezaron as obras de humanización da travesía de Palmeira, un tramo dun kilómetro da C305 ao paso por esta parroquia de Ribeira. Trátase dun proxecto impulsado pola Fundación Ría e pola Consellería de Planificación de Infraestructuras e, segundo recordou a portavoz do PP de Ribeirense, María Sampedro, leva anos atrás de traballo. Dende logo o proxecto da humanización da C305 ao seu paso por Palmeira ven xa desde moitos anos atrás e dende logo sorprendente, canto menos pois unha nova posta en escena do señor Pérez Barral pois atribuíndose méritos que nin moitísimo menos lle corresponden, cando este é un proxecto que comezou pois en legislaturas anteriores, porque no ano 2019 pois xa se falaba deste proxecto, xa había anteproxectos do que hoxe é unha realidade, comenzan esas obras pois que están licitadas ademais en prácticamente 3 millóns de euros para mellorar a C305 ao seu paso por Palmeira e, polo tanto, creemos que ese novo modelo de cidade do que fala o señor alcalde pois é un modelo de cidade que comezou fai un montón de anos, comezou pois na era de Manolo Ruiz. E recorda que grazas ao traballo feito, o anterior goberno local conseguiu unha gran cantidade de fondos europeos en diferentes proxectos que se están a executar na actualidade. Dende logo, pois a min encántame ver como o señor alcalde pois saca peito de obras como pode ser pois esa reforma da Plaza do Centenario, como pode ser esa inauguración do que foi o paseo da Fonte Seca a semana pasada, que forma parte pois tamén do plan de sostibilidade turística que o anterior goberno lle deixou en bandexa de plata para poder levar adiante e, polo tanto, creo que ese novo modelo de cidade é o seu falso modelo de cidade, porque ese é un modelo de cidade que empezou co anterior executivo, dende logo a min pois personalmente me ten que enorgullecer que o señor Pérez Barral pois teña ben seguir o modelo de cidade que nos implantamos xa fai uns cantos anos. Sampedro lamenta que durante a última legislatura o agora alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, só criticaba os proxectos e medidas impulsadas polo Partido Popular. E hoxe podemos decir que o único que fai é seguir co camiño que lle deixamos xa comezado e, polo tanto, nós non imos criticar esas obras porque son as nosas obras, son os nosos proxectos e o que está facendo el hoxe é o noso modelo de cidade. E afirma que non comparte que non se teña en conta a quen traballou arreo para conseguir todas esas obras para Ribeira. O que nos teñen acostumados dende este executivo é pasar olímpicamente da oposición, que hai que decir que representamos a máis de 5.000 ribeirenses porque somos o partido máis forte do pleno, e dende logo máis votado, o sea, somos 10 concelleiros contra 5 e 1, creo que os ribeirenses pois no seu momento elixiron pois de xeito mayoritario a formación do Partido Popular e nós estamos acostumados xa casi a que pasen olímpicamente de nós. Dende logo está completamente fora de lugar que a semana pasada fagan a recepción dunha parte do que é a obra da Casa Consistorial, unha obra que foi conseguida pois tamén polo PIREP por fondos europeos no anterior mandato, que se está levando a cabo agora mesmo e que non teñan pois nin un mínimo de amabilidade, de institucionalidade, de chamarnos para poder asistir a ver pois como vai o avance desas obras. Sampedro sostén que no seu partido están xa acostumados a que o goberno municipal se atribúa méritos que afirma non lle corresponden. O que están facendo é vivir de rendas, o que están facendo é seguir todo o que lle deixamos empezado e, polo tanto, creo que nesta legislatura non vamos a ver absolutamente nada que parta dunha iniciativa do señor Pérez Barral. Xente de Ribeira ten que saber. Eu creo que é suficientemente intelixente, está suficientemente informada, pero por si acaso a xente de Ribeira ten que saber que todo o que se está facendo a día de hoxe neste concello, xa ben sexa nas parroquias, xa ben sexa no centro urbán, son obras que veñen do anterior executivo, son obras que o goberno de Manolo Ruiz deixou aprobadas, deixou orzamentadas, deixou comezadas, deixou conseguidas a través de fondos con outras administracións. Ademais, apunta que o actual executivo non aportou ningunha iniciativa nova para mellorar Ribeira.